Estamos a 16 de decembro e xa vai tocando falar de Percebe e de prezos de cara ao Nadal. Nós hoxe queremos facer unha comparativa nas lonxas de Aguiño e tamén na lonxa de Cedeira. Atentos, porque na lonxa de Aguiño digas confrarías que a verdade é que hai bastante produto, co cal os prezos, xa sabedes, van algo máis baixos. Están rondando os 50-60 euros o kilo. Que pasa na de Cedeira? Case triplica o seu precio. Falamos de que na de Cedeira están agora mesmo o Percebe o kilo a 158 euros. E nas confrarías non descartan que o prezo comece a subir de aquí a Navidad, por exemplo, a cea de Nadal, a Noiteboa, e que poden subir moito. O ano pasado colocouse en 250 euros o kilo de Percebe alí. Nos vindeiros días tampouco a cousa, din os percebeiros, que pinte moi alá, porque din que o mar vai estar moi bravo, que o tempo non vai a acompañar e que o Percebe agora que está algo cativo, co cal sobe o prezo. Pero dende logo falamos de Aguiño de Cedeira e Espiño. Para falar de Percebe tamén temos que falar de Corme, porque hoxe abriu o roncudo. Que sorte temos os galegos, de verdade. Percebe de Cedeira, Percebe de Aguiño, toda unha calidade suprema, suprema. Pero sí, efectivamente, estamos no mes de Nadal e os que estades vendo, os percebes do roncudo son dos máis agardados. Fixádevos se son agardados que teñen zona mundial. Hoxe foi o primeiro día da temporada, unha temporada que agora en decembro só dura 5 ou 6 días, así que hoxe a verdade é que fixemos madrugar a María Dapia, o noso compañeiro cámara Dani Cabanas, para que se foran ali ao roncudo dende primeira hora da mañá para ver como foi este primeiro día. Só teñen ata o venres para coller 6 kilos de percebe por persoa e para encher as nosas mesas de Nadal con percebe de roncudo nestas festas. Pero ollo, hoxe falamos cos nosos percebeiros aí do roncudo e dinnos que si calidade extrema, pero percebeiros como a Roberto hoxe faláronnos de algo de decepción. Mirade para aí. 8:15 da mañá no faro do Roncudo, os mariscadores xa están en plena faena recollendo o que din que é o mellor percebe do mundo. Xa abre a campaña durante moi pouquiños días de cara ao Nadal, así que imos ver que cantidades espera recoller, de que calidade, sobre todo canto imos ter que rascar o peto para degustar algún destes produtos nas nosas mesas durante estas festas. Roberto, arrancou a campaña do Percebe, como está indo este primeiro día, como se espera que sexa? Bueno, esperábamos xa o que está pasando, máis ou menos. Non hai moito Percebe. Cantidade de cría e de Percebe mediano, pequeno, sí que hai, pero os tempos non nos favoreceron nada este ano. Canto tope podedes escoller cada un de vos? 6 kilos cada un, pero non é ese Percebe que collíamos outros anos. Se ve unha persona que andaba ao Percebe hai 20 anos ao roncudo, casi dá unha volta, porque agora somos... Ben ves, contasnos a todos a 10 aquí, cando aquí había 200 percebeiros. O primeiro día está sendo bastante desilusionante, entendo igualmente que o tope se vai poder conseguir cada día, non? Sí, os topes sí, porque percebe medianiño e tal, hai. Percebe que dá a talla, hai. Pero ese percebe grande, rojo, que é o do famoso do roncudo, pois de momento está escaseando. Lucinda, que estás facendo? Estou escollendo percebe. O percebe que colleu quen? O fillo. Cambiou o conto desde que ti eras percebeira agora? Sí. A cada é pior, porque o castigan moito. O percebe non debía de ser menos isto, velo? Ese é o tamaño que debería ter? Este é o tamaño que debía ter, en gordo e en alto. Porque teñen que ter unha medida concreta, unha medida mínima. Debían de ter, pero non a teñen. Nós, o roncudo, só traballamos na festa do percebe no verán, 1 a 2 semanas. O millor volvemos en agosto, se vemos que lle deixamos algo de percebe, non todos os anos, e despois na Navidad. É a única vez que se traballa no roncudo. Pero isto está cerrado 6 meses. Témolo vigilante que casi non sale daqui. Segue habendo furtivos logo? Sigue, e seguirá. Seguirá porque eso non acaban con eso. Acaban primeiro con nós que co furtivismo. Como se teñen que comportar os percebeiros no mar? Decíasme antes que é moi importante non lle dar a espalda. Non lle dar a espalda ao mar, e vigilar sempre, estar con coa forrada, picando no percebe, a máis que vista no mar. Aquí é peligroso, é colá máis peligroso. Pero hai sustos, verdad? Ainda non hai tantos como está a xente agora, pero bueno, días suerte. Canto imos ter que rascar o peto, Roberto? Eso sí que non che sei, o mellor vas conseguir percebe mediano a precio de percebe bo. Vai subir a demanda, vai subir o precio.
Non sei se poderemos chegar aos 280 que se chegar aquí un ano, pero de 100 para arriba eso seguro.